Bueno, que tal, Caixa Negres? A ver si sabedes que película viñemos ver hoxe ao cine. Nada, facemos unha idea máis ou menos polo meu atuendo, pero agora teño que deixarvos porque me espera a miña próxima gran aventura. Vou descender os restos do Titanic. A Caixa Negra da Nostromo. Bueno, benvidos a un novo especial da Caixa Negra da Nostromo, o noso segundo extra, que se vexa que temos moita imaginación e non só facemos sobre os programas habituais, senón estas pequenas pílulas analíticas. Estamos, como sempre, a tripulación de toda a vida da Caixa Negra da Nostromo, é dicir, os nosos amigos a corte do director. Paco, boa tarde, bo día, boa noite, o que sexa no teu planeta, Paco. Moi boas a todos. E temos tamén o mando da nave, como sempre, a Fer Liñares. Hola, Fer. Bueno, o mando daquela maneira, porque como vedes temos dous Indiana Jones e un tapón, non? Por eso hai unha escala no tema dos chapeus, non? Que a min tocoume aquí a gorra. Moi boas, Fuco. Bueno, recordemos que Tapón era o que conducía o coche no Templo Maldito, entón, en certo modo, sí que estás ao mando do aparato. Oscars Harrison Ford, 0. Oscars Tapón, 1. Non teño nada máis que dicir. No. Estamos seguros que en aquele momento caerá o Óscar honorífico a toda unha carreira para Harrison Ford e xa quedarán aí igualados. Bueno, como vedes, como seguramente os nosos vestuarios deixan intuir, hoxe estamos aquí para falar especificamente en plan monográfico, analítico, serio, sisudo, intelectual da nova película de Indiana Jones e o Dial do Destino. Que, bueno, non sei se xa comentamos aquí, pero é un título que nos xerou toda unha serie de presións, bueno, pouco encontradas, non tiñamos moi claro que cojones era eso do Dial do Destino. É certo, eu tiña un pouco de medo de que fora isto pois un anuncio de cadena dial, non? Ou algo así, na. Que vai coña, pero teño que decir que sí que era moi escéptico eu. Xa non só porque la calavera de cristal non me gustou, pero é que xa antes da calavera de cristal eu era desta xente que dicía non fai falta que todo volva. Aquelas 3 pelis que desfrutamos nos 80, quero dicir, cando se fixeron, non que as disfrutara eu personalmente, pero aquelas pelis dos 80 aí están, non sei, non se van desvanecer, quero dicir, estaban ben como estaban. Eu non era partidario de continuar a historia. Levei un pelín de mazazo con esa peli no 2008, un pouco de sensación de non desastre, pero para facer isto deixas estar. Pero teño que dicir que esta peli me gustou moito, a verdade, pasei moi bo tempo no cine e eu, pola miña parte, non podo máis que recomendala. Quedei bastante satisfeito, a verdade. Eu teño que dicir que a corte está de acordo. Eu tiña que dicir que iba con moitísimo medo pola parte de Harrison Ford ten 80 anos. Vanos a meter deepfake en persoas facendo de Harrison Ford hasta a médula. Vanos a meter pantalla azul todo o rato. Isto vai ser un puto desastre. Además, a peli dura 2 horas e cuarto ou 2 horas e media, unha animalada. Como non fíen ben a historia, isto vai po carallo. E despois puxeme a ver a película e disfruteina desde o minuto 0. Así que eu recomendo. Bueno, eu non quero ser aquí a nota discordante. A min gustoume a película, salín do cine tamén con sensacións positivas, pero teño que dicir unha cousa sin entrar en spoilers, porque deso xa preaviso de que entraremos máis adiante. É unha película destas que te deixan con sensación un poquinho agridoce. É dicir, porque por unha banda resolve con dignidade a continuación e o peche da historia de Indiana Jones, pero pola outra é a clásica película que non se sustenta na súa individualidade. É dicir, se fora a primeira película ou unha película individual dunha saga distinta, non tería, sabes, non sería tan rompedor como foron as películas orixinais de Indiana Jones no seu momento. Nese sentido, é unha continuación
é entretida e que está ben e que non denigra o personaxe, pero tampouco está á altura de ningunha das tres películas clásicas dos anos 80. Aínda que sí que é mellor, evidentemente, bastante mellor que a Caveira de Cristal, pola que, por outra parte, rompo unha lanza porque a semana pasada revendo toda a saga, a verdade é que xa non me pareceu tan mala como me parecera hai 15 anos. Coño, Eu, que todos cambiamos, tamén Indiana Jones. eu vou dicir, sen entrar en spoiler, que eu creo que esta película se sostén gracias á contrapartida de Indiana Jones, que é a chica Fleabag, que foi Phoebe Waller-Bridge. Bueno, a chica Fleabag. Moi complicado. Penso corte que buscamos o nome ao mesmo tempo agora, porque eu tamén quería falar dela. Estou de Como ten acordo. un nome moi enrevesado, vamos a chamar Chica Fleabag. Actúa de puta madre, ten unha contraposta moi humorística, a veces sostén digamos, a ideoloxía contraria a Indiana Jones, a veces vai na súa liña, ten moi aventureira, botada pa diante, carismática e costoume deixar de pensar na serie da que conocíamos para centrarme en, no, está facendo outro personaxe, pero faino tan ben que disfrutas desta señora durante toda a película e o Harrison Ford digital como que empeza a darche un pouquiño igual. Ten ademais este punto canallesco, non? Tamén este personaxe de Wombat, que se chama o personaxe, que é tan crible no sentido de que ti ves que ela bueno, pois interpreta unha persoa que se criou nun ambiente de Indiana Jones e os seus colegas, digamos, non? Cando era nova. E crelo ben, porque ves que ten ese espírito non só aventureiro, pero senón tamén socarrón e un pouco sen vergoña, non? Que caracterizan o aventureiro. E eu, isto falámolo a saída do cine, non estaría en contra de que continuara, non necesariamente a saga de Indiana Jones, pero que sí que se seguiran facendo pelis de aventura e arqueoloxía con este personaxe como protagonista, porque eu creo que recolle a testemunha dun xeito moito mellor do que o facía se cadra Shia LaBeouf na anterior entrega, na Caveira de Cristal. Pareceume un personaxe moi guai, si, estou de acordo que o máis destacable da peli. E do que comentabas da tecnoloxía de rexuvenecemento, non? Isto que está tan de moda agora e que para mí normalmente é algo fallido, non? Porque, bueno, eu veño de ver, por exemplo, cuidado spoilers aquí de Mandalorian, pero bueno, utilízase en Mandalorian, cantoume moito, utilizouse en algunhas pelis de Star Wars, tamén me cantou moito, pero aquí a verdade é que quitándose cadra algunhas partes da peli, hai toda unha secuencia longa ao principio da peli no que vemos un Harrison Ford novo. E a min teño que dicir que mo venderon bastante ben. Eu comprei moito esa escena e entón, pois mira, eu doulle ese voto tamén. Parecían escenas sobre estas dúas cousas que estades falando, antes de continuar co The Aging de Harrison Ford, se vos parece, quería comentar tamén a miña visión do personaxe da súa fillada. Te dicías, Fer, estou moi de acordo con que se nota que un personaxe que merdou no entorno de Indiana Jones, no entorno destes arqueólogos, sobre todo xente fantasiosa, pouco, sabes, moi pouco ligado que sería a arqueoloxía tradicional, e si a unha visión un pouco máis imaginativa, digamos, da disciplina. Eu creo que é un guiño, creo que eso fixeron a mantenta para que xente como a nós que medramos con Indiana Jones nos sintamos identificados en plan, esa tía é o que eu faría se a min me chantasen no universo de Indiana Jones despois de ter medrado vendo as súas películas, que eu tiñas aí gravadas en VHS, eran, vamos, debeu haber anos nas que vin todos o fin de semana, ali como o bocadillo e a miña Fanta, a miña peli de Indiana Jones. E despois, sobre o personaxe en sí, eu creo que funciona tan ben porque recolle unha herdanza moi arquetípica do cine Indiana Jones, que é o conflicto. Todas as películas de Indiana Jones son o conflicto entre Indiana e outro personaxe. Nas dúas primeiras un conflicto sentimental de Marion e Indiana ou entre Willy e Indiana, e a partir da terceira, a aparición de Sean Connery, e despois na cuarta co seu fillo, con Shia LaBeouf, é un conflicto familiar que foi a escolla que tiveron nesta última película. Entonces, en ese sentido, creo que ela ven encher
un oco que o espectador, se non se fai así, botaría de menos en toda a peli de Indiana Jones, que é Indiana Jones cabreándose con alguén. Porque Tamén como che Indiana digo Jones, falábamos outro día, que que un personaxe que a veces se equivoca, sempre ten un personaxe que turra del cara ao lado bo nalgúns momentos. toda a narrativa da película, o sea, non vou entrar en spoilers, pero non vades a ver nada novo. O sea, é narrativa clásica de Indiana Jones, lineal, con un obxecto que fai cousas e con esa broma continua que se fai cos obxectos que fan cousas en Indiana Jones. Quero dicir, non hai nada super renovador, ni ningún xiro de guión que digas, buah, isto é Pero super sabes por innovador. que, de verdade? Sabes por que iso é así? Porque a única vez que intentaron facer unha película de Indiana Jones distinta, que foi o Templo Maldito, a xente pasa crona. É a que menos gusta da triloxía clásica, non sei por qué, a min é a que máis me gusta realmente. O Templo Maldito foi machacado na súa época. Eu pensaba que viña un pouco a posteriori. Non sei se na súa época, pero toda a xente que falo que así fan da saga, todo o mundo pon super ben a primeira e a terceira e a segunda como se fora un tropezón. E para min a segunda realmente en moitas cousas é a mellor de todas. E a que menos se parece ao resto tamén. Tiña un montón de medo que usaran, en lugar de a tecnoloxía mal, que usaran escenas descartadas de anteriores películas que quedaran guardadas en queixóns e nos las meteran como flashbacks. En plan, esta escena onde se pelea con nazis que non foi usada, vámola a usar agora e poñerlle outro contexto e un señor de espaldas mucho rato. Eso foi un pouco que fixeron no episodio 9 con Leia. Hai moitas escenas de Indiana Jones de espaldas, os zapatos de Indiana Jones entrando de lado, así como aproveitando un pouco os huecos. O exemplo clásico deso é o Corvo, a de Brandon Lee. Que hai escenas nas que é hiper ridículo, ten sentido, pero que non se lle vexe. Meu pobre, Ou unha das de A Pantera Rosa, que eran todos chistes descartados de anteriores películas coas que fixeron a última da Pantera Rosa. Pero bueno. Quedei un pouco con ganas de ver a peli en versión original, porque eu penso que, non sei, teño ganas de ver as interpretacións de, bueno, do dúo protagonista en versión original, pero tamén de Matt Mikkelsen, que fai aquí do malo da peli, e gustaríame velo. Porque ademais a mí tamén me gustaría ver como fai en versión original, porque teño que dicir que unha das cousas boas desta película para min é o malo. Matt Mikkelsen para min é un actorazo que xa demostrou en películas como Casino Royale que ten unha vis malvada. Tamén demostrou, por exemplo, en Rogue One que ten unha vis heroe tráxico tamén bastante marcada, pero a de malo, sabes, é un tío que ten ese rostro hierático, esta expresión un pouco fría, moi nórdica, que está moi ben para ese tipo de papéis. E realmente para min nesta película atreveríame a decir que fixo un dos papéis de malo pois igual máis emblemáticos da saga, porque Indiana Jones tampouco nunca se destacou por ter uns malos hipolóns. Sí. Bueno, como está claro que aquí queremos destripar, se vos parece, facemos un pequeno descanso para que fagades unhas palomitas ou o que queirades e continuamos na sección de spoilers, onde imos destripar de verdade a peli. Que tal? Aquí estamos de volta na nosa caixa negra nos promo especial Indiana Jones e o Dial do Destino. Agora imos meternos realmente en vereda porque imos empezar a parte que mola as análises, que a parte na que, por favor, abstéñense que non teña visto a película. Imos empezar a contar todo o que pasa, a opinar sobre cada suceso, sobre cada personaxe que palma, sobre cada personaxe que vive, sobre cada escena, sobre cada incongruencia de guión. Así que veña, preparados porque imos a parte que nos gusta. Aquí somos como Indiana Jones abrindo o sarcófago dun faraón e empezando a sacar todo para venderlle ao Museo Británico. Así que vamos a empezar a rajar. A corte, por favor. Teño dous elementos de hate, vale? Dúas bases. A primeira base de hate é que a liña argumental desta película é a primeira película de Angelina Jolie facendo de Tomb Raider. Hai que buscar 3 piezas que xuntándoas viaxas no tempo e el amor. Por favor, recordemos que Paco se refire a que fai de Lara Croft, non que fai de Tomb Raider. Tomb Raider non é unha persona. Bueno, sí que é unha persona, pero chamase Lara Croft.
Bueno, pero sabedes da película que vos estou falando, das primeiras adaptacións de Lara Croft, e nese caso buscaban unhas pieciñas que xunto cunha eclipse ou non sei que pollas viaxabas no tempo. Pois esta película é buscas dous cachos dun reloj de sol que os xuntas, daslle a 4 botóns e viaxas no tempo. Sí, bueno, está ben que o saques, porque, bueno, antes tocámolo un pouco no anterior bloque, pero é certo que hai que carallo é o dial, non? É un pouco de rollo, polo visto sí que está baseado en algo real, non? Fouco que me pasaches o enlace, como era? Anticitera, non? Que se... no mecanismo de anticitera, que é un cachivache dos séculos, bueno, de fai 2000 e pico anos, servía para medir para calcular datas específicas ou eclipses solares, ese tipo de cousas. Quero dicir, Sí. parece que non é unha cousa tan mística como se venden na película. Bueno, está guapa que regresen o de... Que regresen a utilizar cousas reais, que, bueno, que é verdade que as calaveiras de cristal eu non sei se é algo que existe de verdade, pero, bueno, non sei, a min mólame cando se refiren a algo concreto, non? Igual que na primeira o Santo Graal, a Arca de Alianza, aquí fan esta referencia a lanza de Longinos, non? Que eu pensei que era algo que ia ter máis importancia, pero bueno, ao final é como que se menciona pouco máis, pero bueno, gústame cando... Que tamén hai un momento... Non sei se o da lanza é unha referencia ou non a eso, pero hai un cómic de Indiana Jones, do universo expandido de Indiana Jones, que se chama ahora Tengo que ver ca lanza tamén, que é como unha secuela da terceira, porque Indiana Jones e seu pai atopan en Irlanda nunha mámoa a lanza de Longinus. Mais ou menos na mesma época na que se desenvolve o primeiro tramo desta película. Xo cando vin que en isto será unha especie de homenaxe a ese cómic, non o será, non o tiña moi claro. A mí o que me fixo moita gracia é que vai indo polo vagón e dice: esto é del siglo XII, non me interesa, siglo XIII non me interesa, siglo XI non me interesa, esto es todo del siglo XI, siglo XII, que se lo lleven, en plan, tío, o sea, arqueólogo, pero tú se non pasa de antes de Cristo non che vale. Claro, arqueólogo, pero Non é eu o teño suficientemente vello para ti. a miña especialidade, a mí que non me jodan, eu estou aí facendo... A ver, pero eso é como cando tes un colega melómano e vas con el a mercadillos de discos antigos e o tipo está en plan oh, buah, este é un discazo, a ver canto piden por el. Sabes, Indiana Jones é un pouco ese rollo tamén, pero aplicado á arqueoloxía. Tamén me gustou que recuperen os nazis como malos, porque Sí. creo que son que realmente é moi difícil batir os nazis como malo, porque o teñen todo. É a maldade absoluta, baseado en feitos reais, componente esotérica, é o máis Hitler é o máis parecido... Hitler é o máis parecido a un supervilán que existiu na vida real. Con perdón de Elon Musk, pero bueno, sí. Cuidado, está un mal martes Elon Musk de ser supervilán. No, hai un tema, se me permitides, en riba ben vestidos, que é eso que quería concluir. En riba con moito estilo. E xa está. Pois é unha cousa que me gusta moito desta película, é que así como na cuarta traían un Indiana Jones que non era tan bello como agora, pero que si quixera un tío de 60 e pico anos e obligábano a actuar como se tivera 40 ou 30 e tantos. Nesta película, dando un par de acrobacias, e que me deu a impresión de que asumen que Indiana Jones é un octoxenario, por eso tamén ten moito máis peso a súa compañera na acción deste filme, pero ademais, incluso a interacción dos personaxes con el é moi de señor maior. Por exemplo, cando se xubila a universidade que lle regalan un reloj e veña, chao, señor Henry Jones, a puto morirse al parque, sabes? Despois, cando ele está en apuros, se vai pedir axuda a un policía, o policía toma como se fora un vello desorientado que está dando polo cuno desfile. Rollo, sí, en plan, señor, espere, ahora voy a mirar, hombre, non se preocupe, espéreme aquí, sabes? É dicir, ata que realmente tamén é un pouco unha narrativa de peli de superhéroes, ata que se pon o chapéu, o látigo e tal, cando é un señor normal, realmente é un señor octoxenario normal. Os seus veciños métense con el está na súa puta casa en calzoncillos dormindo a siesta, sabes? Realmente é o Indiana Jones, para min esta película é o Indiana Jones máis humano de toda a saga. É agradecido. E le suda la polla.
Claro, porque é un dinosaurio, porque está fora da súa época, porque a él interesanlle os gregos, os exipcios, os cartaxineses, non lle interesa o home na lúa, non lle interesa a carreira espacial, non lle interesa o progreso. Indiana Jones é unha reliquia do pasado, el mesmo pasou de buscar reliquias a converterse nunha. E eu creo que esta película mostra eso dunha forma grandiosa e emotiva. Estou super de acordo e non o pensar antes, pero sí que é verdade que o feito de ter elixido 1969 como ano no que se desenvolve a trama, sí que tes razón, que é como moi simbólico, non, dese momento no que ese momento de este é o futuro, esta era do espazo, xa non todo aquí está emocionado, metendo televisións nas clases, decidindo que era día festivo porque sí, e el en plan, pues me da igual, que se a la luna, vaya así. Gustoume moito a escena da televisión na clase, porque me recordou a morte da continuidade co mundo antigo, non? Que de repente, sí, sabes, de unha mirada hacia adiante inmisericorde, non? Pero non pensar antes, estou de acordo. Gustoume moito cando entraron ca tele na clase, porque me recordou cando chegabas no cole a clase de inglés e pensabas que mierda de clase vai ser hoxe, aparecía o profe cunha tele en plan, hoxe imos ver unha peli, e dicías, bien, pois unha movida nese plan. Ois, podemos contar o chiste que fixemos os tres a vez? Home, claro. Hai un momento... Cal chiste? Hai un momento na escena inicial que presentan o malo da película e a un tipo sí, con chapéu e gafas que é tal cual Castelao e nos estábamos no cine de repente, joder, o malo desta película é Castelao. O sea, non é durante toda a peli Castelao, pero hai un momento na escena inicial que de repente aparece e diste, hostia, Castelao, tío, de... É tal cual, tío, é clavado. Temos a coña aquí de... Claro, é un momento de Galiza Ceibe, digo, viva Hitler. É que cando aparece aí parece que che vai pedir o voto afirmativo po Estatuto de Autonomía, sabes? Porque, en plan, aquí aproveitamos para dicir, por favor, TVG, cando produzas o biopic de Castelao, chamade a Mads, dicille, mira, pagamos o que queiras, vamos, o que nos pidas, o presuposto dun ano da Xunta de Galicia, pero ven aquí a facer esta película. Sí, de los creadores de Viggo Mortensen e o Capitán Alatriste, Mads Mikkelsen e Castelao, non? Pero aí está a clave, será doblado por Luis Tosar. Pon a cara e Luis Tosar pon a voz. Eu digo unha cousa que tamén é do máis hate que teño con esta película. O momento nazi negra. Claro, que non é nazi. Isto, claro, o que pasa é que non me iba a poñer a discutir contigo no cine, pero non, eu creo que non era nazi. Eu creo que os nazis se estaban facendo pasar, o sea, estaba infiltrado na NASA, o nazi. Eu creo que a negra era a xente federal. Non estaba infiltrado, eu creo que eso colleron moi ben. Colleron o rollo de cando os nazis foron moitos perdoados polo goberno estadounidense para desenvolver a oposición aos Estados Unidos. Entonces, isto era como un falso arrepentido. Hacíase pasar por un tipo que xa non era nazi, pero en realidad sí que era nazi. Referíame a iso, pero a xente negra era a xente do... Eu entendo que era xente de policía, non sei se do FBI ou da CIA ou... Sí. De feito, esa xente estaban contra de que matasen civis. É dicir, era esa diferencia entre os dous, que a tipa se está poñendo sempre... Pero deixa de matar peña, joder, que hai que... Eu quedeime... que pagan impostos. Eu quedeime moi con... Era nazi, porque, a ver, o tipo evidentemente é nazi. Evidentemente. Por moito que disimule. Bueno, xa non podes querer viaxar ao pasado a cambiar os resultados da Segunda Guerra Mundial se que che digan que eres un nazi. É que non ves como se está poñendo todo coa política woke últimamente? Sí. Todo é nazi, tío. Que pasada, joder. Que pasada. No, si eu só quero darlle sus informes de como se fan os misiles V1 antes de que empecen a guerra. Non soy... Quero coller un vuelo a 1939. Que pasa? Non podo. Ti ponte na pel da pobre tipa. A ver, unha negra 1969 no FBI ten que estar máis puteada que Dios. E dinlle, mira, leva os pavos estes da NASA, encárgate de facer o que che digan, el vas de escolta, e logo chegas ali e son uns nazis de 3 pares de collós que sudan de ti a 1000, miña pobre. Eu se tiña tan pouco de lástima por ela. En riba acaba morta, quero dicir, acaba morta un pouco por interpoñerse nos plans dos nazis. Eu eso entendín así, vamos, non sei se... Sí, outra cousa que non sei se estáis de acordo comigo, un detalle da película que a min me pareceu bastante agridoce, que é o feito de que na anterior película o personaxe do fillo foi moi odiado, foi un dos motivos de que moitísimos fans e tal, pero eu creo que se pasaron un pouco, o sea, que se pasaron un pouco non, que ten sentido
crea parte do conflito digamos, de sentimentos que ten esta película, pero a mí me parece un pouco cruel que despois de deixar a Indiana Jones felizmente casado e cun fillo na cuarta peli, esta lle maten o fillo, apareza divorciado, e que ao final se reconcilie ca muller, etc. Pareceume como un final para a saga moi agridoce, porque realmente é a extinción da linaxe Jones. Pero por primeira vez, Indiana Jones se queda co aparato. Nin o destruye, nin se lle cae unha cueva encima. El queda co dial, que ao mellor sirve para que o seu fillo este vivo. Porque a muller non tivo rollo en plan, bueno, fixen a compra, que tal? Bueno, xa sei que... Eu non estou seguro de que ese dial se poida usar a discreción, pero... Si, non, tampouco. De feito, eu estaba convencido de que a película iba a acabar con ele intentando salvar o seu fillo de alguna maneira e que che iban deixar a dúbida de se o conseguía ou non. De que non iba a ser un final completamente pechado. Ao final decidiron facer un final 100% pechado. Eu pensei que iban a facer a de Indiana Jones é o que enterran co dial e viu o seu propio cadáver. Sí, pero aí o que vos comentaba cando vimos onte no cine é que para eso o gracioso sería que o corpo tivera o chapeu de Indiana Jones. Eso sería o que lle daría completamente a gracia a ese momento. Ademais... Non, iba a decir que o tema de cando din que o fillo está morto recordoume un pouco a cando vin El despertar de la fuerza e comentan de... que ben que nos desfixemos dos clones que ao final non funcionaron e despois dis, vamos facer un ataque contra estes países e claro, contra estes planetas e cargan os planetas que saen nas precuelas, non? Isto, que o do que o fillo estuvera morto recordoume un pouco a ese... É o momento de, pero que prefires? Que volvamos aos clones? Se queres volvemos aos clones? Non quero ser puñetero, pero non é Coruscant do que se cargan no despertar da forza. É un planeta distinto, random, que se parece... Eu tamén pensei que era Coruscant, pero non. Bueno, era como a capital da Nova República logo, que non era Coruscant, sí. Era outro sitio. Bueno, como confundir Castilla e León con Castilla e La Mancha, tamén, sabes, quero decir, a ver. Pero bueno, esa é outro tema. Os grandes personaxes que tivo Harrison Ford, se alguén que ainda non vira Blade Runner 2049 que se pire, por favor, todos teñen en común unha relación moi tráxica ca súa prole. Tal vez a menos tráxica sexa a de Blade Runner, que intuvo que todos a... Bueno, ti biche a Fer. Eu vi o que pasa é que non son... Non me molou tanto Blade Runner 2049 como que a disfrutei, pero teño que recoñecer que non me acordo dela apenas de... Así, pero bueno... Outros que non se acordan. Bueno, spoilers do Blade Runner 2049, por favor, se non a biches, abandona agora este podcast. Tamén ten unha filla nesa película Harrison Ford que descubren cara ao final que a súa filla que pode retomar a relación e realmente, se vos dades conta, é o único final feliz que un personaxe clásico de Harrison Ford tivo cos seus fillos, porque en Star Wars está claro que ao final non foi moi feliz de que houbera esa escena así de reconciliación do episodio 9 e nesta directamente tamén se lo cargaron, o sea, ese plan, no, foi o nombre de la Rosa, Atso era casi como se fora un fillo. Pero non sale Harrison Ford, non é Rosa. É Sean Connery. Bueno, vale. Hai un cruce de cables aí de... É normal que os confundas porque, bueno, os dous saliron en Indiana Jones a última cruzada. É normal como pai como fillo. Porque son pai e fillo. Sí. Bueno, pero... E un detalle que me molou moito desta, por certo, foi no principio da escena do tren que o cacen, que esa tamén é unha cousa moi típica de Indiana Jones, que o cacen por unha gilipollez porque ten un burato de bala nas costas do traxe. Ese foi un detalle moi simpático. Porque roubou o traxe e, claro, non pode coser o puto buraco. Sí, estaba, ademais, o tipo faino moi ben, que entra sen falar, poñéndolles caras aos soldados en plan de... Porque, claro, ele entra aí co couso de oficial e ninguén se atreve a tal. Eso é que toda a escena do tren... A min, eu comentaba ya aquí a corte e dixen, joder, a min xa me pagou a pena a peli só pola escena do tren. Unha cousa que me... Unha escena larga, que llevou todo o seu tempo. Ademais, o que vos dicía, eu ata salín preguntando, pero isto como fixeron? Porque, claro, o tipo tiña a tecnoloxía de rejuvenecemento e pareceume tan superior ao que vin ata agora que dixen, joder, pero bueno, pero porque... Dicir, unha película de 2 horas e media e o orzamento da película, ao mellor,
se reparte un 50% nese tramo, No, tamén che digo, o que dicía a Fer, a miña teoría é que encargaron diferentes momentos de rexuvenamento da película a diferentes empresas. Sí, porque hai a de cando ten uns 50 e pico anos que aparece polo medio da peli, esa está moi mal feita. Ata a definición da súa cara nese momento parece un screener. Eu cando estaba vendo no cine dixen, non pode ser o que está pasando aquí. Había certo- momentos que parecía que iba a saltar un pixel da cara, joder. Por certo que ben elixiron a nena que fai de Wombat de cativa. Sí, pensei o mesmo, tío, en plan, parecese moito a ela. Sí. Ostras, que hai moi boa dirección de casting, non? Que é unha cousa que non se Podemos- adoita comentar. Podemos rajar do momento Flying Simulator de cartón. Sí, Bueno, sí, a ver, que- eso é un pouco... Hai un momento nesta película no que o que non é tapón, pero é tapón nesta película, o chavalín de bigote, o portugués, o 2.0. portugués, O tapón da neno época portugués TikTok. desta película está nun bar e xogando cunha máquina que el mesmo fixo, simuladora de avións, con cartoncitos que lle poñen a velocidade e tal, e dicelle un tipo que é piloto. Cando chegues a non sei canta velocidade, tens que tirar da palanca e facer non sei que movida. Vale, gracias. Está aprendendo con eso. E despois usa máis pa diante, que tú, como espectador, xa sabes que iso vai a pasar. Pero, vamos a ver, non me vendes un Flying Simulator de cartón, joder. Sí, a verdade é que eu compraba mellor non saber nada de se o neno sabe pilotar e que chega allí e lle pregunte, sabes pilotar? E o neno diga sí. Eu compraba máis que o Flight Foi un- Simulator de cartón. Para min foi un Serpientes en el avión mal ejecutado. Porque en Serpientes en el avión o tipo decía, joder, levo 2000 horas xogando a Flying Simulator e sabería aparcar calquer avión. E pois dice, bueno, pois é igualito, pin, é faino, sabes? Pero este xogaba con cartóns, joder. Tamén quero comentar a parte de que aquí Indiana Jones di a frase de debería estar en un museo, non, que xa se converteu un pouco en catchphrase de Indiana Jones, pero axudádeme a recordar, porque esta frase non a di en todas as pelis e de feito eu teño recordo que nunha peli di o contrario, en plan de non sei que tal, colle eso, tío, para que? Para que apodrezan nun museo. Eso non vos acordades deso? Sí, que eu tamén, agora que estaba vendo, na unha ou na dúas, en unha delas. Porque a primeira vez que dio de It Belongs in the Museum é na terceira, cando fala da cruz de Cortés ou de Sí. Eh, Pizarro dun conquistador. Eso, que cando Aí- está Niño. cando é Sí. novo que Pero River porque Phoenix, non? hai un fallo de continuidade da segunda. Cando na segunda nos fan a transformación de personaxe, ao principio é un gañán que é un asaltador de tumbas, o sea, rouba directamente. Un Tomb Raider, un Tomb Raider. Sí, é un asaltatumbas. Hasta que vive toda a aventura con tapón e isto hai que entregárselo al pueblo e é moi chungo que xente que non sei del pueblo tenga esta magia e tal e decide ser o Indiana Jones bueno. No, como que cambia, no? Aí hai unha catarse de que che laven a cabeza e formes parte dunha secta e arranques o corazón á xente, faiche cambiar e ser boa persona. Pero eu creo que aí estás dando moitas voltas, porque, por exemplo, eu cando era pequeno, eu ata que non fui un adulto non souben que o Templo Maldito era unha precuela. Para min era unha secuela, porque nunca me fixei no ano exacto que che puña que era cada historia, eu sabía que era a segunda, De neno o pasado é o pasado. e eu vías como unha continuación, e nunca me deu a impresión tampouco que Indiana Jones haga un gran cambio entre a primeira e a segunda película. A segunda ten unhas partes das que un cabrón porque está drogado, basicamente, pero todos somos un pouco gilipollas cando nos drogamos, sabes? Quero dicir, non é porque sea Indiana Jones. Vou facer un comentario, perdón, que me acordei agora de que o mellor lle interesa a peña. Hai un videoxogo de Indiana Jones en plan arcade de Indiana Jones e o Templo Maldito que podes xogar que hai segundo xogador que é a muller, que a ver se adiviñades como pelexa. Con berros, non? Porque está berrando toda a peli. Oh, Dios. Bueno, Como- en lugar de como- puñetazos, berra ya xente. Berra a xente. A min o Templo Maldito gustame moito a relación entre Indiana Jones e Willy, O sea, eu sei que a muller da vida de Indiana Jones é Marion, pero realmente esa relación, tal como está mostrada en esa película, que é moi da súa época tamén, está moi ben escrita. E esa escena na que Indiana Jones vai á habitación dela a buscar, porque despois de que intenten matar, a buscar para desaguizos secretos, ou se hai un asesino infiltrado ou algo, e ela pensa que ele está cego, porque ele está en plan
e non hai ninguén tal, e ela, hola, estou aquí. É unha comedia, o sea, unha parte de comedia e enredo do puto mellor do Hollywood clásico, para min. O sea, Sabes, recolle esa testemunha. sabes o que lle vin a esta quinta? Que non ten ese elemento de levamos a fantasía hasta o absurdo que se presenta nas outras, como por exemplo usar un bote salvavidas para usalo como paracaídas, o A meter nevera, na nevera. dice O que nevera. foi moi criticado da nevera é moi na línea de usar un puto barco como paracaídas. Quero dicir, ese elemento de levar o pool hasta o absurdo, porque é unha historia pool e estás metido en eso. Entón vamos a facer a maior locura e que Pode cual. ser. Nesta non o hai. Pode ser. Eu, xa se queredes para ir rematando, podemos comentar un pouquiño o que máis nos gustou ou o que menos nos gustou. Eu unha cousa desta película que non me gustou demasiado, teño que diciro, foi que quedaron como a medio gas. Prometeronche un final moi valente, e o tema de que cando viaxan ao pasado Indiana Jones se queda ali, é un pouco absurdo, porque queda ali para palmar, non queda para outra cousa, porque está ferido dun balazo, non hai medicina na Grecia do século 3 a.C. para curar eso, entón iba a ser para morrer, pero de certo modo era un final moi guai para ese personaxe que falábamos ao principio de que está fora do seu tempo, todos os sentidos, porque o ano 69 xa non é o seu tempo, ele é unha reliquia, volver ao pasado, volver ao lugar onde el de toda a vida el viaxou ca mente e agora pode estar físicamente. É que todo ese conflicto narrativo se resolva cun puñetazo da tipa, que tamén é unha cousa moi Indiana Jones, meter un puñetazo e arreglar o tema, e que de pronto desperte, estea na súa casa, no ano 69 de volta, ca muller de volta, con Sala, por certo, que fai uns cameos saben tamén moi a pouco nesta película, sendo un personaxe de apoio tan importante na 1 e na 3. Entón, eso para min, se cadra é o que menos me gustou desta película. Non sei Eu como penso vedes vos. que é un pouco putada. engancho un elemento máis, é que esa elipsis de puñetazo tamén se carga o feito de que a Indiana Jones estaban buscando por un puto asesinato na súa universidade na que se cargaran a todo o seu departamento. Os asesinatos, a secretaria e o decano, mataron despois de que se fora acabado por xubilarse, o sea que por xubilalo e pensar no interrogatorio o tipo que pedía na porta da facultade. Sí, saliu con cara de mala hostia e deu un reloj que lle regalaron pola xubilación. É dicir, tiña un móvil, estaba cabreado con toda esta peña. É que daquela prescribían rápido os... Claro, e tampouco queda nadie vivo que diga, no, fueron los nazis. Que además, eu imagino, menos 60 e pico, que diga, no, sabes, ou o levan preso por asesino ou o levan a un psiquiátrico dicindo, este tío está dicindo que hai nazis matando xente na facultad, sabes? O sea, cualquera das dúas respuestas es mala para Indiana. La elipsis dice, pues aquí non ha pasado nada. Eu iba a decir que tamén hai un pouco elipsis no tema de como lle explicaron o piloto italiano onde carallo estaba, non? Porque o tiempo... O nota está dormindo unha siesta. Entendo que para volver tuveron que volver a abrir o ollo da tormenta e dicirlle ao italiano, mira, lévanos pa ali italiano, me cago na puta, que non falaba o italiano que non falaba inglés. O italiano estaba vendo unha guerra entre gregos e romanos, tamén calquera alternativa era mellor que eso. Vaite para aquel vórtice espacio-temporal onde está o condensador de flujo, porque aquí imos morrer todos. Unha pena, eso podemos imaginalo. Bueno, o que máis te gustou logo que decías que... Eso, Pago, sí. Que foi o que máis te gustou? Que foi o que máis me gustou? A ver, gustoume, como dicía antes, que vin o Indiana Jones máis humano de toda a saga, porque é certo que hai unha tendencia, se vos dades conta, en todas estas películas que están volvendo neste revival que hai de filmes dos 70 ou 80, a que os héroes daquela época agora sexan señores cascados e cabreados. Por exemplo, pasoulle ao propio Han Solo ou pasoulle a Luke Skywalker. En todos eses casos eu vinos un pouco forzados, porque parece que só hai unha forma de facerse vello que é odiar a todo o mundo. Sin embargo, nesta película... No noso caso, vaise cumplindo, tamén que dicir. Vaise cumplindo bastante, pero nesta película vin explicado o proceso que leva aí, é dicir, vin un Indiana Jones realista, porque se a min me tivera pasado eso, se eu tivera recuperado o amor da miña vida, descoberto que teño un fillo, e despois perdido de vez as dúas cousas, estaría como está Indiana Jones, é dicir, aí é un personaxe lóxico, está así de unha forma realista. E
E ademais eso, todo o mundo o trata como trataría o señor a súa idade, unha bella gloria, no peor dos sentidos, e sin embargo ele é capaz de sobreporse, sacar o que Austin Powers se chamaba o seu mojo, non? Del o seu auténtico mojo indiana, e converterse outra vez, inda que sea brevemente, inda que sea por derradeira vez, no herói da nosa infancia. E nese sentido, a mí o que me gustou da película, que me reatopa cun personaxe moi querido, que o fai, eu creo que dunha forma digna, e que lle dá un peche, que, como vos dicía, é moi agridoce, porque ao final, vale, si volve co seu gran amor, pero o seu fillo está morto, sigue sendo unha reliquia nun tempo que xa non lle pertence, pero polo menos, sabes, as penas con amor son menos penas. Entón, é un final moi humano á altura dun personaxe humanizado como nunca. Iso que máis me gustou desta película. Non sei a vos. Eu iba a decir, o que máis me enfadou desta película é o momento descubren a tabla que che dice ponde tes que ir, que é unha trampa, que ten unha dirección incorrecta, a coprotagonista dice a dirección incorrecta, salen do apuro, ¿no? E dicen, no, isto é mentira, mira, boto lle alcohol por encima, prendo lle lume, a dirección correcta é, pois noutra dirección, vamos pa lá. E o nazi que é listísimo, non van pro leste, van pro oeste, sabes? Vamos a un puerto e desde o puerto xa iremos, vamos en avión, fagamos algo para despistalos porque teñen o barco jodidos malos. No. Van no sentido contrario, onde lles dixeron que tiñan que ir e di, temos gasolina suficiente? Sí, claro, tira pa diante. E os malos saben pa onde van. En plan, entón, pa que carallo dís que non é... pa que carallo lle das unha pista falsa se tú, diante deles, vas pa onde tes que ir? Tamén un pouco clásico, Indiana Jones facendo o traballo os malos, Isto pasa noutras pelis tamén, Sí, é certo. O que máis che gustou, o corte? O que máis me gustou xa o dixen antes, a escena inicial do tren, un tren inacabable, por certo, porque eu estaba vendo con Fer e digo, pero cuántos vagóns ten este puto? Despois é que me acordei eu, falando de Fer, da película que nos contaches de Snowpiercer, do tren, é verdade. Distinta, eu dixen, eso debe ser como a película. E aparecían cousas, e aparecían máis cousas. O vagón restaurante, o vagón dos tesouros. E aquí o vagón con xente dormindo, e aquí o vagón con cousas, e aquí por certo, non sei como se chama, pero o actor que facía de oficial nazi en todo o tramo do principio non é un tío que sempre fai de nazi. Porque cando vi dixen, ese xa foi nazi noutras películas ou é cousa miña? En Hollywood non sei como se chama. Por tipos, e cando necesitan un nazi van a N e está el nazi, chaman. É como cando mandas o currículum ás empresas, pois manda o currículum de nazi. Bueno, Fer, e a ti que foi o que máis che gustou mentras busco como se chama o nazi? A mí o que máis... Outra cousa, o momento cosplayer de estamos nos anos 70 hai unha pila de tíos vestidos de nazis nun aeródromo en Italia. A min encantou ese momento. A cara descoberta, porque os tipos están aí vestidos de nazis. Eso sí que son nostálxicos, ninguna, con máis xente polo aeródromo, é todo moi ben. Iban para Nazicón, tío. Son uns Iban para... Este señor que facía de nazi ao principio da película sale, atención, en Stalingrado do ano 93. En el hundimiento e en el pianista. Non me jodas, é o nazi number one. Cando me dixen, este tío é o mítico nazi de todas as pelis nas que hai nazis. Os da Nazicón van ao torneo de Warhammer de Alicante, non? Que se fixera así tan infame por... Bueno, por iso, por dar pábulo, non? A este tipo de persoas. O cal me ven moi ben para dicir unha das cousas que máis me molou, que se me... Desculpades, vou dicir un detalle que me molou, é unha cousa que me molou moito. O detalle é precisamente... esa comunión de todos os povos do mundo para recordarnos en 2023 que os nazis son malos, que polo visto isto é algo que agora hai que recordarlle a xente, que o señor maior americano, maldito nazi, a rapaza nova, maldito nazi, o neno marroquí, puto nazi, e o buzo español, puto nazi, non? Todos están... Ninguén quere os nazis nese mundo, só falta Arquímedes dicindo puto nazi. Na caixa negra nos tromos somos apolíticos, pero odiamos os nazis. Entonces é unha cousa que temos que, moi claro, o buque insignia deste podcast é aquí somos como Indiana Jones. Nazis, I hate these guys.
Entón, eso, Odiamos eso... os nazis, queremos un cine Europa cómodo. Son os dous puntos base da Caixa Negra da Nostromo. Entón, eso foi o detalle que me molou, e logo xa, quitando estas cousas meta e indo á película, o que máis me gustou foi o personaxe de Wombat, unha vez máis interpretado pola actriz de Fleabag, que xa me molara moito en Fleabag, pero se cada me mola máis aquí, que, joder, que carisma e que ben escrito o personaxe, e a verdade que eso, que foi o que máis me molou. O que menos, paréceme un pouco paréceme un pouco desaproveitado o tema de Arquímedes, non? Quero dicir, é como que chegan, hola, e xa está, se acabou. Home, non sei, xa que o vas meter, e xa que acabas ali, porque Arquímedes tiña un plan ancestral para que usase o rollo fose ali e cambiara o sino da batalla, gustaríame que tuveran desenvolto un pouco máis iso, e ao final queda un pouco nun comentario, non, de Wombat que di, mira, como das cartas que marcaba eu, o Arquímedes marcou isto para que viñéramos, e logo xa Arquímedes di dúas palabras e xa está. A min eso gustaríame que tuveran Eureka, si, o catchphrase de Arquímedes, non, de... A min gustoume moito o momento nazi confuso de, mira, xa estamos na guerra, porque hai uns como se di isto? Hai un locerío aquí enorme, e eran os espellos de Arquímedes de afundir barcos con espellos. Pero bueno, en calquera caso quero deixar claro que é o que menos me gusta da peli, pero é un detalle, é dicir, non... a min teríame molado máis outra cousa, penso que se podería aproveitar mellor. Imagínate, por exemplo, Foucault, que fala un pouco máis con Arquímedes, hai certa química, certa amizade entre Indiana Jones e Arquímedes, e di, mira, no presente estou só, aquí teño o meu colega Arquímedes que me vai a amosar o mundo antigo, quedo aquí, non? Pois a min eso teríame parecido un final apoteósico, non? Entón, dixémolo aí, non? Hai un detalle de continuidade, non sei se vos dades conta, que eu vin hoxe pola tarde vendo reseñas da película, que é a ponte da tumba de Arquímedes rómpese cando pasan Tapón 2 e o nazi este cachas, pero despois está arreglada. Está en da tumba por esa ponte. Sí. Ai, pois non me fixei eu. Falando desa tumba, que vos pareceu o momento? Non respires, cheira a metano, podes morrer como morreu toda esta xente. E a única que tose é a muller Fleabag, e o Indiana Jones está en plan, bueno, pensemos, esto es Arquímedes. A Arquímedes le gustaban los líquidos y la dinámica Habría que ver... Habría que ver se a dobraxe non se cargou eso. Habría que ver. A ver, sí. Indiana Jones, todos recordamos que é a xeración que fumaba celtas. É dicir, non un pouco de metano non lles vai facer mal ningún. Pitillos bisonte. Indiana Jones. Bueno, non sei se queredes comentar alguna cousa máis, senón o certo é que eu creo que xa destripamos a película da Abondo. Fixemos aquí estes festivais de nostalgia sin criterio que tanto nos caracteriza, que é unha marca de identidade desta casa por outra banda, pero creo que o noso compañeiro Corte ten así algún anuncio que facer. O 25 de xullo estaremos no festival nun posto pola Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, e aí poderedes vernos, saudarnos, e si alguén nos ven coa nosa palabra máxica, no has dicho la palabra mágica. Por favor. Poderá levar un agasallo, que xa sabemos que agasallo é, que vai ser unha... Campamento. Pero non o digas. Bueno, va, non o digo, corta aí. Esto cortámolo, esto cortámolo. Pos campamentos. Vai ser Vamos cortar, campamentos. Así que estaremos o 25 de xullo aí, pasaivos a saudar hasta fin de existencias. Ben, como non queremos que nos botedes moito de menos, neste caloroso verán ainda queda polo menos un programa máis da Caixa Negra da Nostromo, porque non sei se estades informados ou non desto, pero o día 23 de xullo hai eleccións. Non somos apolíticos, pero encántanos rajar máis que nada nesta vida. Entonces, imos aproveitar para facer un programa un pouco distinto no que falemos de política e cine, eleccións e cine, en xeral,
todo ese rollo así un pouco, non, oscuro, chungo, conspiranoico ligado á política e a súa correspondencia cinematográfica. Espero que vos gustase este especial da Caixa Negra Nostromo centrado no noso arqueólogo e ladrón de tumbas favorito, con perdón de Lara Croft, que é certo que cando tiñamos 13-14 anos que nos gustaba moito máis por motivos, bueno, Por os motivos equivocados. Bastante equivocados, é verdade. E xa sabedes que Indiana Jones non vai viaxar máis, pero a Caixa Negra Nostromo nunca deixa de surcar unha galaxia de cine. máis, dice. Se probaron a tecnoloxía de deepfake que lle saliu de puta madre. A ver, pero é moito máis barato facer Harrison cómics Ford, que temos películas. Veña, que non marchamos máis, vamos. Ya, muchachada, vémonos no Templo Perdido.